Vicepresidencia y Concello de Castrelo de Miño firmaron esta mañana un convenio de colaboración para la construcción de un centro de día residencial y de una escuela infantil en el municipio ourensano. Ambas actuaciones supondrán una inversión superior a 1,2 millones de euros. Durante el acto, Anxo Quintana destacó que en un tiempo récord están funcionando en Galicia cerca de 70 galescolas y que antes de que finalice el año habrá 75. Si queremos asentar poboación no medio rural, ademais de promover a economía productiva, é necesario tamén dotar de servizos ao medio rural, que a xente que viva no medio rural poda contar cos mesmos equipamentos que podría contar en calquer cidade. O que hoxe facemos vai tamén dirixido a eso, a que poda haber un servizo de educación infantil, unha galescola, a que poda haber un servizo de atención aos maiores, precisamente para que podamos contar aquí cos servizos que poderíamos contar en calquer cidade. Anxo Quintana recalcó que la inversión en políticas sociales supone también crear riqueza. En el caso de Castrelo de Miño, las nuevas infraestructuras crearán 20 puestos de trabajo. El 40% de la población de este concello tiene más de 65 años. El vicepresidente también se refirió esta mañana a la reforma de la ley del voto emigrante y confía en que en las próximas elecciones autonómicas los gallegos residentes en el exterior puedan votar en urna. E espero que unha vez que eso este aprobado no Parlamento galego, pois o Goberno do Estado tome nota e proceda a modificar a lei o antes posible para que nas próximas eleccións autonómicas poda haber voto en urna, non? Eu, dende logo, é con esa que a previsión que a que traballo e non con outra.